O Consello da Xunta aproba medidas en industria, xestión da auga, saúde pública e seguridade nos camiños de Santiago. Entre elas destaca un investimento de 40 millóns de euros para atraer proxectos de defensa, seguridade e aeroespazo. A Xunta destinará 40 millóns de euros para captar grandes proxectos de seguridade, defensa e aeroespazo a través da compra pública precomercial, unha fórmula coa que Galicia quere situarse á vanguarda en España. O obxectivo é atraer empresas tecnolóxicas, impulsar a fabricación no territorio galego e crear emprego cualificado en sectores estratéxicos. Hoxe aprobamos destinar 40 millóns de euros a atraer grandes proxectos industriais de seguridade, defensa e aeroespazo a Galicia, as empresas galegas. Vai ser unha medida pioneira en España. Imos apostar pola chamada compra pública precomercial, é dicir, apoiar proxectos que aposten por elaborar produtos, servizos ou solucións que a día de hoxe non están no mercado, é dicir, serían pioneiros as solucións que se ofrecerían dentro das empresas galegas e, ademais, un dos criterios relevantes a hora de acceder a algunha axuda con cargo a estes 40 millóns de euros é que os proxectos que resulten apoiados aposten por fabricar os seus produtos en Galicia. No ámbito da auga, o Goberno galego fixo un balance das medidas para facer fronte á seca. Nos últimos anos investíronse máis de 16 millóns de euros na mellora e digitalización das redes municipais de abastecemento para detectar fugas e reducir perdas de auga. Ademais, mantense o seguimento permanente dos encoros e dos ríos. É unha estrategia baseada no seguimento permanente do estado dos ríos e dos encoros, co fin de detectar de xeito anticipado as tendencias que poidan ser desfavorables, e tamén apoiar os concellos dentro das súas competencias respecto ao abastecemento de auga. Nos últimos 16 anos se teñen mobilizado 16 millóns de euros en colaborar cos concellos nesta materia que acabo de decir. Elaborar plans municipais de emerxencia por seca, colaboramos na súa elaboración económicamente. Tamén se avanzou moito na digitalización de sistemas que detectan con antelación problemas nos depósitos, perdas, avarías, consumos anómalos, fugas. Tamén colaboración económica para obras que eviten fugas nos sistemas de distribución. Outro dos acordos afecta aos camiños de Santiago. A Xunta aprobou definitivamente as actuacións en 40 treitos dos camiños do norte e inglés para mellorar a seguridade dos peregrinos. Cun investimento de 8 millóns de euros, construiránse sendas pionís, pasarelas e outras actuacións en preto de 20 concellos do Plan Global de Mellora dos Itinerarios xacobeos de cara ao Ano Santo 2027. Temos en marcha un plan de mellora de seguridade viaria nos camiños de Santiago, 40 millóns de euros en total, para actuar en 150 kilómetros en diferentes rutas. Que queremos facer? Pois actuar en partes do percorrido onde a ruta coincide con estradas, con tráfico e, polo tanto, é necesario mellorar a seguridade viaria, garantila, e o que queremos é habilitar sendas pionís que vayan paralelas para evitar coincidir cos vehículos na calzada e tamén outras melloras relacionadas coa seguridade, pasarelas, muros de contención, etc.